Dende esta mesma mañá, o Centro Cultural Os Tres Rivas está a exhibir unha exposición formada polas obras seleccionadas no 12º Certame de Artesanía Antonio Fraguas, que convoca bienalmente a Deputación da Coruña. Entre as obras que se poden contemplar na mostra figuran as gañadoras na súa modalidade tradicional e contemporánea. A exposición permanecerá no municipio de Ribeira ata o 15 de xuño. Pode ser visitada de luns a venres de 10 a 2 e de 7 a 9. E os sábados de 11 a 2 e de 7 a 9. A entrada é gratuita.